El mismo escenario que hace tan solo unos días acogía la presentación de los equipos de la Vuelta, hoy era testigo de la puesta de largo de la candidatura provincial del Partido Popular, una lista que encabeza Marisol Díaz. O meu compromiso e o dos meus compañeiros de candidatura é total co proxecto de Alberto Núñez Feijóo. Por eso, o único que vos podemos prometer e no que nos comprometemos é a traballar arreo para conseguir o maior apoio nas urnas o vindeiro 25 de setembro. O apoio que precisamos para esa terceira maioría absoluta que todos queremos. E Ourense vai ter moito que decirnes. Los populares ourensanos se han propuesto conseguir 8 diputados y no descartan el 9º. A nosa forza se manifesta coas persoas que integran a candidatura. A nosa forza se manifesta co programa que levaremos a estas eleccións. E a nosa forza se manifestará un día máis, o 25 de setembro, nunha nova elección co apoio masivo dos electores e das electoras de Ourense. Feijóo afirma que la mayoría de los gallegos quiere un gobierno estable e inconformista, y esa es la opción del PPDG. Estou seguro de que a inmensa maioría quere que Galicia siga crecendo, que as familias que non teñen traballo o consigan, que os mozos que están acabando de estudar teñan unha posibilidade de traballar no país. E eso é o noso traballo, e eso é o noso compromiso.